Chámome Teresa Nores Blanco. Son filla de Joaquín Nores e Teresa Blanco Rodal. Eu son Bernardo Nores Blanco, son irmán de Teresa. Meu pai e miña nai coñeceronse en San Simón. Meu pai estaba preso, condeado a cadea perpetua despois dunha conmutación dunha sentencia a morte. O cura de Cangas non quiso casalos, dixo que non quería casar a Rojos. Meu pai contaba moitas batallas de San Simón. Os dous primeiros anos foron moi duros, as cousas como son, porque el decía que todas as noites acaban xente a pasear. E meu tío Pepe, que cando foi do movimento, pois tiña 16 anos, prenderono a él e a meu pai. Meu pai era seica máis menudo do que contaban, e iso probablemente fora o que o salvara, porque a meu tío Pepe matárono no Angueiro o día 28 de agosto. E meu tío Pepe, pois igual que meu tío Tono, fondeáronos na ría e non apareceu. A miña avoa matáronlle dous fillos e tuvo a dous presos. O que sufriu, o que debeu de sufrir aquela muller, sempre se lembra como unha muller de santa paz, unha persoa moi tranquila. A tía Dolores, que foi unha mártir, porque si hubo mártires en España, ela foi unha. Así. Unha normal, e pasearonla. Pasearonla en Marín. Coa pericota. E Marín pegaronlle un tiro, pero non a mataron, ni tampouco lle deron o tiro de gracia. Entonces, como pudo, axudaron, chegou hasta Cangas ferida e tiñan a escondida, e despois volveron a prender. Porque un pueblo tan pequeno como Cangas, que mataran a 48 personas... 12 directas. Sempre nos dixeron que había que telo presente, si no, pero... olvidalo nunca. Pero, e transmitilo ás seguintes xeracións, pero non con ese odio, nin con espírito revanchista. O pasado pasou e sufrirono, pero tamén que non quede no olvido o que esta xente sufriu, pa que nosoutros vivamos como vivimos.